a Santiago Si. Sí. Estaremos de acordo nunha cousa. 50 km non é nada, porque 50 km nun coche eh, que chegas en Gadiña, a calquera sitio, se si que percorrer unha distancia de 50 km. Se xa estamos de, de, de acordo nisto, tedese que apuntarvos um, unha data, eh, dous números, 11 11, que é domingo 11 ás 11 da mañá. E que pasa o domingo 11 ás 11 da mañá a 50 km de Santiago de Compostela? pois a festa do Melindre. Aí empeza. E para falar e para contarvos todo, que hai unha chave de cousas ao redor de, deste 12 e doutros, temos para contarnos todo o que vai suceder o domingo 11 a partir das 11 da mañá, temos connosco a Santos López, que é concelleiro de promoción económica de turismo do Concello de, de Melide. Santos, benvido. Moitas gracias. É, é moi fácil de, de lembrar, domingo 11 ás 11 da mañá. Si, sí, un, número, un número capicúa é... Eh... Facilísimo. E se decimos que o vindeiro domingo, vindeira moito máis. Vindeiro domingo, día 11, ás 11 da mañá, vixésimo eh, terceira festa do Melindre. E da repostería da terra de Melide. Porque aí podíamos poñernos a, a, a facer como un concurso xa de, de por sí, non? Porque hai os, os seguidores eh, acerrimos dos melindres, pero despois aí hai como unha especie de sibaritas que opinan que os ricos están moitos máis ricos que os melindres. E despois hai outros que dincos cos almendrados, tamén están moi bons. Nos temos a gran sorte de ter tres doces tradicionais, que se elaboran de xito artesanal, que son o melindre, o rico e o amendoado. E como ben dís, hai diversidade de opinións. E, o rico, se ten ese nome, será por algo. E bueno, os almendoados que pura almendoa, tamén están moi bons. Co cal podemos decir que hai para todos os gustos. Se si non che gusta un, outro seguro que che vai gustar. Os ricos se das, da, por, por, por tamén darlle un pouco de sona non o, a xente que non os coñeza, os ricos eh, sí si que son moi curiosos porque sí si que é un doce eh, moi diferente, porque é un doce duro. Eh... Sí, ten unha textura ou eh, dura, é eh, un doce que típico e autótono exclusivo de Melide. Eh, elaborábase antigamente nas casas, eh, cocíase nos eh, fornos comunitarios que había por, por Melide, é un doce moi de Melide. Eh, bueno, como xe dicía antes, ten ese nome de rico, e eh, a verdade é que é un nome que lle fai, fai lle moita fe, non? A verdade é que, é que unha das cousas que máis importantes dunha festa destas características que dendo ano pasado, aínda soamente hai un ano, despois de, de 23, bueno, 22 edicións, eh, aínda foi declarada de interese eh, turístico galego, non? Eh, o importante é que se respete a, o xeito tradicional de facelo o doce, non? Sí, nos estamos moi contentos de que o ano pasado acabamos a distinción de Festa de Interese Turístico Galego na 22ª edición, e, bueno, nunca é tarde cando a dita é boa. Eh, no que dís de a tradición, bueno, pues estamos observando un cambio de tendencias que se volve ao natural. En Estados Unidos está de boga outra vez eh, volver a, ao artesán, eh, chamanlle ao, ao craft, Eh, bueno, Como é xa, sabía. Eh, É unha tendencia que lle chaman craft Ah, non sabía. Sí, eh, tendencia de, de voltar ao artesan. É a verdade é que se si te fixas a nivel xa máis usuario, sí. e eh, falando de outras cosas, en que estamos falando hoxe da festa do Melindre, uh. e eh, da repostería da terra de Melide, que é este domingo, día 11, a partir das 11 da mañá, eh, o certo é que cada vez hai máis xente pois, que fai eh, galletas na, na casa, ou, por exemplo, hai unha moda de facer pan. Sí, e de cociñar, é eh, dicir, a gastronomía... Sí en este momento son un valor en alza, e volvese a que a xente pues, interactúe e, e faga eles mesmos, pero bueno, aparte de ter unha boa técnica e unha un bou saber facer, é importantísimo a materia prima. Claro. Que neste caso é o que pasa con nosos doces. Hai unhas recetas antigas, hai unha tradición que se foi conservando de, de pais afillos, e ainda por encima estamos falando de materias primas de primeira calidade e sempre respetando esa tradición e nunca eh, adulterando con colorantes nin conservantes, co cal o produto final é un produto que que se distingue e polo que coincide en medida aposta eh, fortemente Claro, e aparte eh, do, que falábamos desta de, de, esta, de esta tendencia que hai da xente a facer as cousas en sí. casa, de devolver ao, natural, ao artesán, uh -huh. tamén os nosos padales eh, degustan mellor ou están máis acostumbrados a saborear bo, porque tamén o facemos nos, entón, dicías dios amendoados, por exemplo. Claro, é que comer eh, un doce feito de boa amendoa, que soamente levo leve amendoa, uh -huh. nada de fariña, eh, ao final xa empezaste tamén a notar. Sí, eu creo que inda que para gustos se pintan colores, eu creo que a todo o mundo lle gustou bo. En este caso, estos tres doces pues, son vos por, por natureza. non. Melindres, ricos e amendoados. Eh, tres dos postres eh, máis deliciosos e máis artesáns concentrados nunha soa festa que é a 23ª festa do Melindre e da repostería da terra de Melide que eh, se levará a cabo este domingo, día 11 de maio, a partir das 11 da mañá. Antes de de ir ás actividades, que hai unha chea de cousas, hai un peregroeiro que todo o mundo coñece, hai eh, boa música, hai concursos, hai unha chea de cousas nese día, pero podemos ir un pouco eh facendo historia, ¿no? Facendo historia non, non tanto da festa, uh -huh. senón desta de edición, porque a presentádese en Lugo. Porque bueno, desde que este novo goberno eh entrou en Melide pois decidimos sacar a festa fora, facer promoción fora de Melide. Eu creo que os doces teñen que ser cada día máis coñecidos e aparte de coñecidos, recoñecidos. Non sempre efectivamente, sí. eso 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 que de dicir é moi importante, sí. non simplemente coñecidos de que saibamos que hai en claro. en en Melide unha festa, senón que cando vexamos, saibamos, "Ah, isto é un rico. Isto é un melindre." Claro, é que teñas oportunidade de degustalo, como facemos con estas promocións que fixemos, eh, fai dous anos estrenámonos aquí en Santiago, na capital de Galicia, na Plaza de Abastos. Desde aquí un saludo a xerente da Plaza de Abastos e eh, a concelleira de turismo de, de Santiago Reyes Leix, que nos axudaron moito. O ano pasado en, en Coruña, na Plaza de Lugo, este ano na Plaza, perdón, este ano na plaza Mayor de, de Lugo. De Lugo. Tamén contamos ali coa presencia do alcalde de Lugo, que amosouse ah, moi satisfeito de, de primeira mão poder eh, coñecer a calidade e eh, degustar os nosos doces eh, eu creo que é o mellor que, parte, o que valen os doces que había degustación gratuita para claro. todo o mundo claro, que eso é un luxeazo, imagínate estar paseando, isto foi o martes 29 de Correcto. de abril estar pasando por Lugo e eh, a parte unha delegación do goberno de Melide eh, agasallando aos transeúntes con eh, doces típicos dali, claro, claro eh, botar as más a cabeza, pero de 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 que bodía estou tendo, non. Si, sí, a verdade es é que foi un éxito. Tuvemos moitísimos visitantes, o sitio era moi estratégico, eh a xente saíu moi satisfeita. Eh eh proba delo, pois pues incluso moitísima xente preguntaba se si se podía mergar, é eh? dicir, non claro. só se conformaban con degustar, porque tamén era unha degustación, tomabas un ou dous, a xente dicía, "Bueno, podo comprar." O tal ah, claro. o calexo é sinónimo de que de que os doce realmente teñen esa calidade da onde que eu estou aquí presumindo. E que a xente normalmente, a ver, eh, home, todos podemos ter un día gorrón en que en que estás, estás moita fame, vas, pero normalmente se che gusta algo e máis un doce que se mantén no tempo, porque se conservan aínda un un tempo. Si que te apetece eh comes un par deles e apetece levar unha bolsa para casa para seguir se, para seguir manténdose bom momento ao longo dos dos días que se poderán mercar, non? Eh o domingo. Si, sí, si, sí, o domingo basicamente pois pues, é unha unha feira onde podemos mercalos. Falábamos da, da presentación que este ano foi en Lugo e eh, sí. E podemos falar tamén do cartel, que o cartel deste ano é ben bonito, é un cartel que ten unha, unha imaxe pois, pues, como, como un pouco tirando antiga, non parece un cartel clásico, parece un cartel de, de principios de século, e, e como ti dixetes, eh, me decía antes de, de comenzar eh, o programa, me dicía, é que este ano o, o xurado, máis que fallar, acertou. Sí, porque, bueno, non só mo dixetes ti hoxe, senón sino moitísima xente mo está repetindo constantemente, que o cartel gostou moito, o cal tamén é proba de que abrindo a festa, a, como facemos con, coa promoción como falamos co cartel que todo o mundo pode presentar a súa obra. Ah, isto moi importante, claro, e sí, digo claro. para prendrei os anos, uh -huh. eh, a festa de Melide, eh, ata este ano, polo menos se eh, supoñemos que uh -huh. que seguirá así, eh, convoca de, este, ten aberto o concurso de dese, do deseño de cartéis, o único requisito é ser maior de 15 anos. Maior de 15 anos e no cartel que figuren os 12, porque tamén eh, eu, eu creo que con 12 eh, nun cartel non o podes aprobar. Ten que ter esa presencia, ¿no? é decir, non? É dicir non admiten cartéis astratos, ten que claro. salir o 12 ben representado, como en este caso, non? con aire retro, pero que gustou moitísimo. E neste caso, gañou un rapaz que se chama Manuel Cari de Conde, e... Eh, mm, unha das, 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 volvendo artesán da, uh -huh. do que falábamos, eh, este cartel está pintado a man, aínda que retocado digitalmente, pero a base do cartel está pintado a man por este rapaz que levou 300 euros máis un lote de produtos. Sí, hoxe, bueno, o lunes a sete e media entregamos o, cheque, mais o cheque máis o recoñecemento é un rapaz de ames, e, bueno, estamos moi contentos porque a verdade é que é unha obra que é pa enseñar. E os segundos e terceiros tamén levaron tamén. Tamén un, tamén. <laughs> levaron un, un cariño. Detalle. Vale, vamos a falar xa da festa en sí. Festa do Melindre e da repostería da Terra de Melide na súa 23ª edición. Este domingo, día 11, a partir das 11 da mañá. Comeza as 11 da mañá e unhas festas que se precien, teñen que empezar con un pouco de ruído, non? Claro, lanzamento de foguetes para que se sepa que sería merida e festa. É que aparte un, un... mira, Eu, eh, pois, ás veces, eh, hai, hai cousas que teñen que ir trocando caso co paso do tempo, e teñen que ir, pois, pois mudando, non? Polo, polo, eso, polos tempos, a fin de contas. Pero non entendo unhas festas sen que haya unhas bombas e, unha, e un pouco de ruido pola rúa. No, un pouco de, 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 de música de música, festa. Eso, música de rúa, sí. sí Ainda que despois, eh, normalmente, esta, a música de rúa vai, os da, os da música de rúa, catro rapaces detrás, e van, van, percorrendo as rúas, pero xa lle dá como... Sí, tipo en todo eso, pois pues, as bombas, a música a pé de rúa, nun entorno como é o entorno da Plaza do Concello, que é máis estuoso. Desenvolvese toda a festa sí, no, na, na zona do, na, na zona bella, sí. na Plaza do Concello. Sí, sí, o cal lle dá o trompaque, a da de, claro. envoltura, e eh, ten moitísima máis visibilidade, máis, eu creo que é moi, moi, fermoso, non? Eh, estaba a unha cousa, falábamos dos, dos 50 km e eh, claro, a xente eh, pode dicir, ah, está moi ben, apetece moito comer, comer melindres, ser ricos, ser amendoados eh, pero, pero que, que máis podo facer? Eh, solamente hai eso, non? Hai restaurantes, ten Nada, un Nada, menús... Melide caracterícese por ter un amplio elenco de servizos eh, somos dentro do Camión de Santiago que temos tamén a gran sorte non só de ter un camiño de Santiago, o camiño francés tamén temos o primitivo, uh -huh. somos recoñecidos a nivel mundial polo, polo noso pulpo, é dicir, Melide hoxendía xa é un clásico no mundo do pulpo. Que planazo, eh? Que planazo ir a tomar unhas tapiñas de pulpo e despois de postre os melindres ou os ricos os amendoados, <laughs> non? E antes tamén é unha moi boa zoa de viños tamén na, na zona antiga. Eh, temos tamén fixemos un concurso de de cafés de de capuchinos tamén se poden servir un bon café con os vos doces, é dicir, eu creo que é un plan... E isto cando fixeche... Un bon gourmand, non? Si, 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 é un planazo, é un planazo. Mira, cando fixeche o concurso de, de capuchinos? Pois pues, o concurso está, ainda se está fazendo durante o fin de semana previo á festa. Ah, moi ben, coxale sí. algo que está recente, sí, sí, sí. Ina, os bares claro. se, seguen a, a mantelo sí. en carta seguramente. Sí. Ah, ben, o sea, se non simplemente podemos ir eh, a, a festa do, do Melindre e dos doces típicos da, da repostería da, da terra de Melide, senón que de bonus, de, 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 de agasallo este ano, eh, hai nada, Antonte, como que di, eh, ainda se desenvolvía un, un concurso de capuchinos, que poderemos estar a, a desfrutar. Falábamos, as 11 da maña, lanzamento de bombas de Palenque que anuncian o comezo da, da festa. As 11 media, actuación do grupo de música tradicional a Crepes que vende de Portugal. Sí, está no de moito componente a festa internacional. Todos os anos eh, convidamos a outros produtores de doces e eh, incluso de licores, que tamén maridan moi ben cos doces, pero sempre baixo a esa premisa do tradicional, do que uh -huh. falábamos antes do Ucraft, no? do, dos estados estadounidenses. Este ano veñen de Portugal, da zona de Porto, norte de Portugal. Un total de oito produtores que representan oito cámaras de, de Portugal. E que, que eles que traen? Pois traen os seus doces típicos. Por exemplo, eh, eh, sabes algúns así, porque claro... Por a zona aí de Camiña e por aí hai moi vos chamalletellas. pero bueno, a verdad que un... tamén polo que se caracteriza Portugal, a parte de polos vos viños, e polo, por manter unhas receitas moi antigas de, de doces, e tamén conservaron esa tradición co cal eh, estamos, eh, vamos a ter unhos grandes convidados. É dicir, eu creo que van, van a gustar moitos doces portugueses. E isto, aparte, é amenizado ca música dun grupo de música sí, tradicional típica. Sí, tamén queremos que a xente coñece un poquinho máis Portugal, tamén van vir con un stand turístico. E, eh, bueno, é unha forma tamén de, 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 bueno, de ser un vos anfitrioso. Non no sei sé si, se si, si que eres consciente, claro, que por algo eres o concelleiro, pero claro, eh, que de principio, todos nos, eh, eu, eu mesmo, ou, ou os espectadores podían pensar, ah, van falar da festa do melindre, co cal, estos van falar de festa e melindres. Despois xa íbamos a falar da festa do melindre, dos ricos e dos amendoados. Despois a isto xa fomos suman, sumando o pulpo e os coapuchinos. <laughs> e os a esto xa xa temos tamén repostería tradicional que vende Portugal, ou seja, Que a festa do Melindre O final é unha chea de cousas Si, sí, o Melindre é un nome O Melindre é realmente a punta de lanza O Melindre é o que se homeneaxea O Melindre ten na praza central eh, Seis estans reservados Únicas exclusivamente para eles A mellor zona É realmente alma da festa Pero a festa é algo máis Seis estans onde estarán os mellores melindres Que se fan sí, en Melide. Os mellores melindres e os máis frescos Porque son feitos durante esta semana Ajá. Doce e media Chega eh, como o punto álxido o, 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 o do principio como quentamento Vaise quentando uh -huh. como a, a poboación para que, para que disfruten E ás doce media ocurre eh, algo que ten que pasar En toda a festa gastronómica que se prece, Ou en toda a festa galega que se prece Que é o pregón pregón, é decir, Unha festa sin festeiros non é festa eh, claro. Neste caso unha festa gastronómica Sin pregobeiro tampouco é festa Temos tamén un gran pregobeiro Que é o actor Federico Pérez, que é máis coñecido por Moncho de Era Visto. E, eh, bueno, polo programa Era Visto, da, da, televisión de Galicia, é un actor moi, moi, moi reconhecido. Tamén temos churrasco, Melide, que se gusta moito. Bueno, a mí, a mí alegras mo día. A mí alegras mo día. Eu non podería ser máis feliz que tomando pulpo de primeiro churrasco de, pues mira, de segundo. Fente eh? conta que somos en ternera gallega, temos moitísimas explotacións, hai unha gran carne, e eh, por consiguiente tamén hai, esa tradición de comer o churrasco en unha boa carne de ternera. Federico Pérez, foi foi complicado convencelo. No, el todo que sea temas de de comer, apúntase. Ken non en Galicia. Sí, creo que sí. Eu de verdade, vouche decir unha cousa, eu non me fío nada da xente que come mal. Non me gusta nada, porque porque é un dos maiores prazeres que hai na vida comer. Como eu creo que si, sí. mas un día está ao alcance de todo o mundo. Pero claro, se sí. non digo comer, perdón que digo, sí. non digo comer por por unha enfermidade sí, ou por claro. eh, non digo a xente que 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 lle dá como a cousa comer. Eu creo que sí, aparte temos a gran sorte que en Galicia en todos os sitios se come moi ben, eh, xire unha pena non, non aproveitar esa oportunidade. E que como ir a un sitio e non querer ver os monumentos, a gastronomía tamén mm. é, é outro xeito de, Outro xerito de arte. Facemos un pequeno parón nesta nesta conversa que estamos a ter hoxe con Santos López, que é concelleiro de Promoción Económica e Turismo do Concello de Melide. Estamos a falar pois da Festa do Melindre e da repostería da Terra de Melide que se desenvolverá o Vindeiro este este domingo, día 11, a partires das 11 da mañá, pois ali, en Melide, na Praza do Concello, era non, si, sí. sí. na Praza do Concello, pois alí estará o mellor, mm, repostería de aquí, repostería portuguesa e eh, bueno, alrededor música, eh pregoeiros famosos. Un pequeno parón e continu continuamos a falar con Santos. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español, dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe vamos falar de astronautas. De astronautas. E con eso todo. Pois <laughs> pues non sei, sei, sí, a verdade que... Eh? Bueno, si, sí, té razón, té razón. Pois pues empezamos por este lado. Ou como un astronauta pode marcar a vida de alguén, <laughs> ou un fito año. histórico pode marcar a vida de alguén. Bueno, pois pues empezamos logo polos astronautas. Ten unha pintaza, sin desprezar, ningun dos libros que, que hai oxe, Este apeteceme tanto Lelo, é un dos nosos autores de referencia, desde de, de, de fai moitísimos moitísimos anos. Agustín Fernández Paz publica en xerais A viaxe de Gagarin. E entón, eh nesta neste, como é Gagarin, Gagarin, Gagarin. Gagarin, Gagarin, bueno, A viaxe de A viaxe <laughs> de astronauta. Eh a historia moi bonita, é eh, a historia dun dun home eh xa está na fronteira dos dos 60 anos, está está a velar os eh, os derradeiros días da súa nai que está en bueno, está está marchando Enferma. deste mundo. E entón ele lembra, no? lembra como cando ele era neno escribira unha redacción sobre eh, cando o home pisa a luna e a partir desde ese momento todos no seu Pue. barrio chamaban Gagarin, non? E é a típica, a típica novela eh, de percorrido vital, non? Si. na que, na que También. se fan eh, bueno, eles eh, levaban unha imprenta, entón, claro, eh, fala dos tempos nos que unha imprenta podía ser un lugar moi perigoso. Unha librería. Unha librería tamén podría ser un lugar moi perigoso. Hai historias esta cidade aínda de librerías que, que agochaban en, en, cuartos paralelos, Os libros, libros prohibidos. prohibidos. Sí, sí. Eh, entón, bueno, que ten, a verdade, unha pintaza a nova novela de Agustín Fernández Paz que se chama A viaxe de Gagarin segundo, Miguel Anxo Murado, que ven de publicar en Galaxia, escrito en Cafeterías. Un libro de relatos, pensamentos, pouco variado. Que tamén é outro dos grandes, da nosa... Outro dos grandes, Mais novo. moito máis novo. É moito máis ben sellado aos libros eh, de divulgación, ensayo, pero bueno, tamén ten unha no novela moi boa, pero neste caso é un libro de meto máis en pensamento sí. eh a súa opinión sobre distintos temas. Ainda que eh están pensados como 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 columnas de de prensa, uh -huh. eh, o que si sí quere deixar bastante claro o autor ou bueno, os editores é que é un estilo máis de escritor que de eh, que de jornalista. Mm. Entón ao final o que di Pablo son son pensamentos, pensamentos que van, son reflexións sobre a solidaridade, eh temas políticos e eh, bueno, un pouco de un todo. todo. A vida. E é o título e a foto da contra tamén, eh claro, escrito en cafeterías. Non sei se todos naceron nunha mesa dunha dunha cafetería ou se si ese é un pouco a idea de alguén que está a meditar. Supoño que mismo na portada talmente Si, sí, si, sí, tamén, tal cual. O que pasa que na contra dicía que aparece o propio o propio Murado. Un dos nosos autores de referencia e ademais vi que vive aquí en Santiago. Veito Iglesias que vende publicar este libreño de poesía, a última música das cousas do Centro PEN, a verdade, o Centro PEN está a sacar unhas publicacións ben xeitosas sí. a moi vos prezos a moi vos prezos eh, Vito Iglesias, como decía Pablo, un dos nosos poetas residente en Compostela eh, autor eh, narrativa, de columna poesía, en, non, en el Correo Gallego tamén. el publica habitualmente en el Correo Gallego, autor de narrativa de poesía, pois pues en caso, poesía a última música das cousas e é moi curioso porque o autor eh, neste caso os poemas vainos salpicando de fotografías, de buxos, ás veces personais, ou supoño que todas teñen algo que, que ver con, con el. Con, el. con cal, Cocal, a última música das cousas de Vieito Iglesias, editado Polo Pen. E para rematar, unha pequena historia sobre Fisterra, un dos nosos povos emblemáticos aquí na Galicia, de Modesto Fraga, de autoedición. Fisterra, a derradeira perla de Occidente é unha autoedición eh, as cousas cando se autoeditan non teñen por que estar mal feitas no, ao contrario, fanse con moito máis cariño co, co como lle gusta directamente ao autor hai que pensar que el, eh, el é libreiro é, tamén el libreiro, é poeta sí, sí. é da terra, de Fisterra, de, da propia Fisterra e bueno, un ano máis novo camín e mira cantas cousas fixo xa <laughs> E, o que dicíamos, Modesto Fraga Moure eh, escribe sobre, sobre Fisterra, fai un percorrido por, por todo, por todo o que aquí no, no índice, eh, o mar, a emigración, pum, pum. Eh, a historia, eh, a ermida, e incluso o que me gusta moito é que eh, dende a 103 ata... Bueno, ata ten unha foto de Stephen Hawking cando foi a, a Fisterra. Da páxina 103 a 100, eh, 100 a 113 ten primeiro uns roteiros para coñecer Fisterra, que isto está moi ben porque cando chegamos a un lugar onde non temos ninguna referencia, referencia. ou alguén do lugar que nos leve, non? Está moi ben facer un roteiro que alguén do lugar, do lugar nos lugar te explique sitios. Claro. E entón está os roteiros para coñecer Fisterra e despois ten uns roteiros alternativos, que tamén están están moi ben. Unha maravilla, poesía, narrativa, pensamento, un pouquiño de xeografía e de, de historia, variado. variado. Nestas vésperas das, das letras galegas que teñan que ser todo o ano, mirade a cantidad de cousas que hai publicadas na nosa, na nosa lengua. E que seguirán saindo. E que seguirán saindo. Mm. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. depilación é un sistema de depilación eh, definitiva en un 80%, é dicir, acabamos quitando un 80% do vello da persona. Ese outro 20% que queda residual hai que facer unha sesión anual normalmente ou cada dous anos para manterse máis ou menos ben porque xa é moi difícil coller esos, esos restos e acabar sin un solo, solo pelo. Me refiro en áreas grandes como unhas pernas, en unha asilo ou unha ingles, sí, sí que se pode facer. Entón, a fotodepilación é unha depilación por luz. En este caso nos usaríamos unha luz pulsada variable. E chamase luz pulsada variable porque é un sistema de depilación por luz moi pouco doloroso. Porque eh, nos podemos romper o pulso, por eso é variable, eh, en moitos micropulsos. Entón, tú a cantidad de enerxía que vai a recibir o folículo piloso, vai a ser a mesma que se non a dividíramos, Pero como vai a ir por impulsos, a sensación dolorosa na persoa vai a ser moito, moito menos. Entón, é un sistema de depilación por luz, eh, definitiva, no sentido de que vai quedar un 80%, é moi pouco dolorosa. Pois o sistema para realizar unha fotodepilación nunha zona é moi sencillo desinfetamos a zona eh, marcamos a zona que vamos a depilar rasurámola aplicamos un gel condutor e ao mesmo tempo frío para que oh, se, se sinta menos calor na zona entón pois eh, xa te, preparamos o programa que vamos a utilizar según o tipo de pelo e facemos disparos recorrendo toda a zona Unha vez que rematamos limpiamos o gel aplicamos unha cremita e xa temos unha zona así de sencilla depilada con fotodepilación. De sí, sirve para calquear parte do corpo, pero funciona eh, mellor en unhas partes que en outras. Cuanto máis longo sea o pelo, mellor funciona o sistema, é dicir, a parte que mellor funcionaría sería en ingle, en as en patillas, e a zona que é máis lenta e máis difícil é no labio superior, porque é un vello moi pequeniño. Entón, a fase de crecemento do pelo, aí dura moi pouco tempo, entón, coller os pelos en fase de crecemento, que é no momento en que si se queima o folículo piloso, é moi difícil, porque sempre hai, no momento que se fai a sesión, vai haber moitos pelos en fase de reposo ou de desprendemento. Entón, esos pelos non se queimarían. Queimaría o so pelo, pero non o folículo do pelo. É o mellor tratamento para pelos que teñen coloración. Porque para pelos que non teñen coloración non funcionaría porque o que absorbe a luz é a melanina do pelo. Entón, en ese caso, xa nos teríamos que ir ao sistema de depilación eléctrica que xa o deixamos xa para esos pelos blancos ou a unha persona que ten un pelo rubio, loiro, moi longo, e co quere sacar. Pero en eses casos sí si que, teríamos que recurrir xa a depilación eléctrica. A depilación eléctrica eh, eh é moi sencillo, tamén desinfectamos a zona, eh coloca, a, damoslle ao cliente esta barrita para que se cerre o circuito de da da um, electrolisis que vamos a efectuar, porque é un sistema o este que vamos a utilizar que é uh, unha electrolisis con unha termolisis. Eh, entonces eh, colocamos este um, filamento neste soporte, é un filamento moi fininho, moito máis fino claro con agulla, aunque lle chamemos agulla, pois non é unha agulla moito máis fininho con agulla, entón, é, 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 simplemente insertar este filamento neste folículo deste pelo e retirarlo unha vez que se está queimado ca que pinza. É, así de sencillo, tamén é a depilación eléctrica, simplemente un pelín máis dolorosa que a fotodepilación. Hoxe en Santiago sí si, estamos a falar con Santos López que é o Concelleiro de Promoción Económica e Turismo do Concello de Melide e se está hoxe aquí é porque o domingo é a Festa do Melindre vixésimo terceira edición da Festa do Melindre e da repostería da terra de Melide Falábamos que as doce media Federico Pérez o actor de, de Era Visto eh, vai ser o encargado de dar o, de dar o pregón podemos dicir que a nosa compañeira Silvia Castiñeiras vai facer así como unha... Vai facer presentadora e vai non facer moi ben. Vai estar ali, eh, Silvia Castiñeiras que é a, a persoa encargada de, de deportes e tamén de de comarcas aquí nesta, nesta casa, pois vai ser a anfitriona de Federico Pérez para que dé ese magnífico pregón na festa do Melindre a unha da tarde eh, tedes unha cousa moi chula eh, que, que, que se foi perdendo co tempo eh, e gustame que se recupere que antes eh, moitas emisoras de radio desenvolvían os seus programas En, en festas, en actividades, entón, eh, era, era, pues era moi chulo ver como se mini estudio e eh, eh, escoitar incluso unha retransmisión co sonido de festa, non? Pois vos recuperades un pouco eso que a misión en directo do programa Come Fala da Radio Galega. Sí, un ano máis eh, José Manuel García estará ali co seu equipo a pé de, de festa, incluso irá tamén co micro inalámbrico polos stands, falando coa xente, eu, como ben decía ti, pois é unha forma de, de, retransmit, de transmitir en vivo a festa, ainda que tamén non vamos a retransmitir por streaming. Ah, tamén se vai, sí. se vai poder poder ver. Sí, sí, tamén se vai poder ver. Ah, que curioso. Sí, porque en Portugal tamén estaban... Eh, sempre insistíndonos que, claro. bueno, que querían velo desde Portugal e, bueno, pois, pues, vámoslo a retransmitir por streaming. A unha e media. Eh, falábamos que as once media estaban o, o grupo portugués, eh, que era un pouco pois, pues, un pouco representativo, porque este ano eh, Portugal é eh, como o país, o lugar convidado, convidado nesta, nesta festa do, do Melindre, pero as, a unha e media eh, haberá eh, un dúo Están os galegos e eh, tamén están de novos portugueses non eh, Traedes a Froito Novo Froito Novo é o grupo máis antigo de Melide En música tradicional eh, Animar a, a pé de rúa toda a zona eh, do recinto do feiral eh, Como sempre fará moi ben eh, Estamos moi contentos, aparte son embaixadores do Melindre de contar un ano máis con eles. Eso está moi ben porque ás veces eh, se queren internacionalizar tanto as festas, se queren eh, sacar tanto as festas de dos lugares, no, que es que uh -huh. tamén é moi lógico, que dicías ti, levar a Lugo, atrás la luz, a Santiago, sí. no, pero eh, que ás veces eh, acabamos esquecéndonos do noso e o noso tamén ten que ter un oco. Bueno, eh, aquí tamén o que intentamos na festa do Melindre é tamén transmitir o espírito do do que Melide, no? Melide eh, gusta nos moito un oso, pero tamén nos gusta eh, adquirir eh, coñecementos de fora, eh, eh, recibir ben a xente, eh, ser abertos ao mundo. Eu creo que en estos tempos, sin máis que nunca, hai que ser abertos ao mundo. Eh, Melide ten unha gran fiestra do é de Santiago, eh, e eh, nos temos que seguir apostando por eso, non? por defender o noso, pero sempre con altura de miras. Esto é un, a un e medio en donde en ese momento hai que eh, pasear polo seis stands que son de puros seduros de de Melindre, de, de, de da repostería típica de da zona de Melide, visitar os portugueses, tomar o pulpo, tomar o churrasco, tomar eh, uns bos viños, tomar os capuchinos. Bueno, isto vas xa facendo a a comida, vas repousando comida e ás 5 da tarde entréganse uns premios dun concurso de debuxo. Sí, o bon, o bon, desta festa é que tamén nos acordamos dos, dos máis novos, dos rapaces. Facemos un concurso de debuxo a nivel Galicia. Unha vez máis, con ese... A nivel Galicia? Si, sí, todos os colexos de toda Galicia poden participar. Porque tamén é unha forma de que o 12 se abra tamén a, a distintas localidades de Galicia que, que sea máis coñecido. E contame unha cousa, eh, como se premia isto? bueno, son premios moi simbólicos, son basicamente pois pues, uns, uns agasallos, pero bueno, Ten... Pero vou dicir porque sí. te pregunto isto que que, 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 o mellor pensame, unha encerrona me está facendo este ah, non? sí. Vou dicir por que Porque non sei se si descolocar un, un castillo hinchable ou non, para os nenos uh -huh. non sei Pero que as veces, cando se pensa nos nenos Se coloca un castillo de plástico Ali hinchado para que salten E aí se acaba a, a, o espazo Infantil uh -huh. nunha festa Pareceme moito máis a longo prazo interesante isto, no que eses rapaces os estás educando na cultura gastronómica. Estás premiando un esforzo. Non o pecha simplemente os teus rapaces, senón que o abres ao resto de Galicia. E seguramente, que me perdonen todos os empresarios de castillos hinchables que eu quero que, quero que poñan moitos en todos os sitios, pero seguramente se xa moito máis barato facer este concurso que traer eh, todas estas historias a, a Praza do Pueblo. É que esta festa ten, ten outro, outra especie de, de escaparate, non? En este caso, pois, pues, eh, como ben disti, pois, pues, esa forma de que os rapaces tamén se sintan protagonistas da festa, e non só os de Melide, senón os de toda Galicia, e participar neste concurso, que está tamén, tendo tamén moito éxito, porque xa se presentaron uns 300 obras, co cal, eu creo que é unha boa forma de promoción tamén. 300 obras, é sí. unha barbaridade, sí. entón sí. está, está, tendo está tendo moito, moito éxito. E sí. sí. a prova é que ao final, isto non, non é o final endogámico que solamente se premia a eles, o cartel da festa era dun rapaz de Ames e aquí pode salir un rapaz de calquera punto de Galicia. Si, sí, tamén hai un xurado que son profesores do IES de Melide, eh valorarán pues, o que eles estimen. E fallarán e acertarán. Como sempre. As cinco e media eh, hai unha actuación musical infantil para que os nenos desfruten con os Super Hércules. Cinco músicos con superpoderes intentan salvar a música cos seus instrumentos. Isto vai ser unha obra moi divertida que, que creo que incluso lle vai gustar a, xa aos que non somos tan novos. É unha peza de teatral? Si, sí, unha peza de teatral, pero musical. Con cinco instrumentos de evento, Eh bueno, eh eu tuve unha ocasión de vela eh moi divertida. Eso está moi ben, que o concelleiro eh poida ver eh, o, o que ao final trae porque bueno, claro, non podes verlo todo, pero por lo menos, bueno, pero sempre é mellor ver un xito e non claro. quecho conten o que che manden un vídeo, é eu creo que estas cousas hai que eh planificarlas de antemao e eh, se si podes eh desplazarte onde faga a falla e eh, eh, ver as cousas en directo para saber como como son para despois ter un un criterio moi obxectivo. Claro. Estamos falando da festa do Melindre e da, e da repostería. E quero dicir ben o nombre, porque a festa do Melindre é como o título, pero hai máis de baixo. A festa do Melindre e da repostería da terra de Melide que se desenvolverá ou se levará a cabo este domingo, este xa 11 de maio, a partir das 11 da mañá. Fixemos un percorrido por todas as actividades e chegamos xa a... a, a o colofón, A gran festa, non? Si, sí, o gran peche de festa. Actuación musical na Praza das Coles. Herba Grilleira, Carapaus e non por eso máis importante, pero si sí moito máis coñecidos hai que recoñecelo. que pa Junquera e Xavier Díaz. Casi na. Eu creo que dentro do mundo da música tradicional temos un cartel moi bon. Unha vez máis contamos con xente de Melide, en este caso Herba Grilleira, que van estrear unhas pezas tamén con un acordeón. Ajá. Un grupo que está traballando moi ben a música tradicional e hai que dar esa oportunidade. Seguramente o farán moi ben e, e van ter moito éxito. Carapaus tamén é un grupo galego moi coñecido e, e que dá moito xogo. E por último, pues, pois, Kepa Junquera, que é un nombre creo que todo o mundo xa o asocia a un artista de, de talla incluso internacional. Si, sí, Kepa Junquera, eh, Fina, que vasco, non? Sí. Acaba de sacar un disco onde eh, toca con outros músicos eh, temas galegos, pero un disco acaba de sair hai dos meses, tres, como moito, e Xavier Díaz, bueno, pois pues, é outro dos meses, tres, da, da, música, da música tradicional. E isto empeza a partir das seis e media. Si, sí, a partir das seis e media na plaza das coles, que é unha plaza que está adyacente a, a plaza do Y E canto, canto un par de oriñas... Pois pues, empezas ese media, ponlle... vamos a facer actuacións que tampouco sean moi prolongadas, de 40 a 45 minutos, e, bueno, que pa sí. Junquera empezará aí alrededor das 8, 8 e media. O sea, xa, non hai excusa para dicir non e con un se traballa, non, porque isto como moito as 9 e media da noite está xa rematado, foi un día ben aproveitado, porque comezamos as 11 da mañá e non paramos hasta as 9 da tarde, chegamos co estómago cheo a casa, o que hai que descansar, desfrutar dos recordos do que foi desfrutar da festa do, do, do Melindre e seguramente despois de pasar ese día en Melide o Luns o traballo con moito máis, máis ánimo, non? Seguro que sí. Canta xente agardades es que, que pase? É difícil dar unha data. Eu, a veces, cando leo nos ornais pois, cifras, pois, a sí. verdade é que non me atrevo a dar cifras. Eu que sei que ese día eh, os melindreiros esgotan o produto que por rúa... Esgotase ruga... o produto. Sí, producto. esgotase pola rúa se complicado transitar, hai moita animación, vai acompañar o bon tempo, que tamén é fundamental. Claro. Temos unha previsión de 23 grados, e, eh, bueno, eu creo que... Eh, para mí é a mellor cifra, non? De que a xente salga contenta, de que os mendreros acaben o produto. Ese é o mellor dato, eh? Ese é o mellor dato. E de que pola rúa se vexa moito ambiente, e que os negocios de Melide tamén ese día, facan pues, fagan máis caixa. Bueno, claro, porque unha cousa tira... Está aberto claro. todo o comercio ese día. Eh, Melide sempre abre os domingos o comercio polas mañás. És moi importante que o digas, que dun Sí. Me, o sea, me libe, o comercio polas mañanas o domingo sempre está sempre está aberto. E todos os domingos temos mercado ambulante con o típico mercadillo e tamén co mercado de produtos naturais, produtos da horta e do agro. Pero este este ese domingo tamén. Tamén. Aíse ah, domingo sí, sí. tamén. Tamén, tamén. Hai unha chea de cousas que facer. É que é un de medida que tes moitas alternativas. De... Hai que ir a dormir o sábado para ali porque a non ver... se dá tempo a todo. Aí incluso que tamén estamos incrementando a oferta de, de hospedaxe, coal é que tedes moita xente polo tema da da marcha. Claro. Tamén temos o o sábado unha marcha moi importante. Cocal. Quizá das miúas de Galicia. Co cal, o sábado podes sair de a tomarte unhas copas, unhas cañas, o que te apeteza, uns viños, ou a, a darlo todo na pista de discoteca. Eh, o domingo xa, que a festa do Melindre e da repostería da terra de Melide, o domingo 11 de maio ás 11 da mañá, pois eh, podemos ir ao mercadiño. Está todo o comercio aberto porque o comercio habitualmente todos os domingos pola mañá abre en Melide. Pois podemos a dar unha volta polo mercadiño e polo mercado de produto eh, natural e do, e do agro e, e despois a partir das 11 da mañá pasar rúas bombas de pal en que pregón a cargo de Federico Pérez de, de era visto a emisión do programa eh, Come Fala da Radio Galega e eh, actuacións folclóricas de aquí e eh, de Portugal e representación de doces portugueses tamén o fallo do concurso de, de debuxo unha obra musical para familiar para todo para todos os públicos e remate con erba grileira, Car carapaus e Kepa que, que Junquera e Xavier Díaz. Uf, xa me cansei de dicilo, mía cantidade de cousas que hai que facer en Melide. Si, sí, si, sí, unha xornada moi intensa. É mellor pasar toda a semana tranquiliño para dalo todo. Eh, hai que reservarse, na... reservarse para o sábado e domingo vir a Melide, para despois o que decías ti antes, eh, empezar o lunes con, con forza. E para discernir e eh, xuntarse a... as películas de Harry Potter, algunha delas? Pois pues no Non bueno, pois pues, Cando no. che, chegan os rapaces a, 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 a Hogwarts, que é o lugar onde estudian, os dividen como por, por seccións, mm. non? Ou son de un, ou son, son de outro, son de outro. Pois pues, cando chegas a Melide pasa algo parecido. Que cando xa estas alitas que decidir se si eres dos melindres, dos ricos <laughs> ou dos amendoados. Claro, hai que ir a Lipra e eh, claro. Un son dos grupos. Eu son dos ricos, eh? E os melindres tamén. Xa si somos dos e dos amendoados. e ao final son moi lambóns. Santos, un placer e, e, agardo que, que saia todo moi ben e que como este programa está feito para que a xento disfrute, porque ao final é o que se ve, uh -huh. está feito para que a xente eh, forme uh -huh. parte de, de él e o disfrute, agardo que moita xente o disfrute. Eu creo que sí, que xa anos anteriores hubo moitísima xente, eu creo que están non vai ser menos, incluso que repuntaremos, a festa do Melindre vai a máis, eh, nada, desde aquí agradecer a oportunidade que nos dades ao Concello de Melide eh, aos melindreiros para vender a festa do melindre e da repostería tradicional e eh, convidar a todos os eh, iba a decir ointes, a todos os televidentes Isto tamén vai en streaming <laughs> para a costume da radio a que o domingo 11, as 11 eh, acudan a Melide, que o pasarán moi ben Santos López, concelleiro de Promoción Económica e Turismo, moitísimas grazas por, por vir aquí e explicarnos todo sobre a festa do Melindre, pero tamén tamén sobre Melide, que era moi importante. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Nos marchamos, xa saben, 50 km non é nada, 50 km de Compostela, domingo 11 de maio, a partir das 11 da mañá, pero Unha vez que comeza súa festa, antes hai mercadiños, está todo o comercio aberto. A partir de aí, bueno, un mundo por descubrir en Melide. Domingo 11 de maio, a partir das 11 das 11 de mañá. Nos marchamos, estamos en Santiago Sí en Correo Televisión. Se xa moi felices.